Adoitamos vérllelos os escoceses en bodas ou acontecementos deportivos, pero os kilts, as saias masculinas, foron os comuns no Atlántico hai polo menos 2 milenios. Mesmo o tecido a cadros, o tartán, tamén era común en toda Europa dende hai 4.000 anos. Agora un colectivo encabezado por un galego decidiuse a recuperar este tipo de tecido e conseguir un tartán galego. Adoitamos vérllelos os escoceses en bodas ou acontecementos deportivos, pero os kilts, as saias masculinas, foron os comuns no Atlántico hai polo menos 2 milenios. Mesmo o tecido de acadros, o tartán, tamén era común en toda Europa dende hai 4.000 anos. Por iso, despois dos estudos realizados polo doutor en Historia André Penagraña, un colectivo encabezado polo cangués allaricense de adopción Santiago Bernárdez decidiu recuperar este tipo de tecido e conseguiu un tartán galego que mesmo foi rexistrado en Escocia como tal. Quen non viu ou levou algunha vez este tecido a cadros? En Escocia chamase tartán e dende o século XIX cada familia adopta un deseño como identificación heráldica. Pero estes cadros existían en todo o Atlántico. O quil galego non é exclusivamente un invento do século XXI, senón que toma referencias de esculturas antigas de homes con saia, como a do guerreiro aparecido neste castro da Armea. Si, aquí de feito atopouse unha das, aparte de moitas outras cousas, pois unha das estatuas de guerreiro, no? De guerreiro castrexo, pois que suele levar esta indumentaria, no? Indumentaria, pois, unha especie de tartán, algo máis curto do que este, no? Xeralmente, na que hai outras representacións que aparece prácticamente tamén así a altura do xeonllo, e bueno, pois, entendimos como motivo que este lugar do Castro da Armea era un emplazamento pois ideal. Tamén quedaron patentes en saias tradicionais como a de Betanzos ou Tui do século XVIII. Todas estas razóns e 7 anos de Santiago vivindo en Escocia e Irlanda animaron a este equipo a recuperar a saia masculina galega, cun deseño tan tradicional como o tartán. Procuraronse pois o que son as cores identificativas co país, no? Tonos azuis, o azul escuro do mar galego, o azul cobalto, o sea, presente pois, en boa parte das representacións que hai do escudo galego, cando menos de 1000 anos para acá, e logo pois, tamén o branco, que xa presente na bandeira, pois, fose unha combinación pois, que atopamos atractiva, moitas probas, no? Moitas probas previas e finalmente pois quedou este tartán. No? Mesmo lograron inscribilo no rexistro escocés como tartán identificativo da nacionalidade galega. Algo do que non pretenden sacar exclusividade, senón todo o contrario, que todo o mundo o leve, sexa en panos, manteis ou saias. Hai moitas festas ao longo do país nas que a xente pois é tratar de simular, no? O revival do que era a indumentaria céltica e sobre todo pois, pensando neso, en lugares de que a xente pois, colla e aproveite pois, a saia da súa irmá, ou o mantel da casa, ou as cortinas, no? Para coller e facerse unha kilt, pois ocorrísenos facer unha e que esta pois, sirva para todos os galegos que queiran, galegos e xente de fora, no? Que queiran estilar. Pode combinarse coa camisa tradicional de liño ou calquera outra, e a maiores cintos, fibelas e colgantes con simboloxía galega. O quil galego xa foi un éxito na súa estrea no Festival de Ortigueira e mesmo chegou a usarse nunha boda galego-escocesa en Carnota. Quen queira telo ou regalarlo a alguén, saiba que pode marcalo na web Tenda Galiza.